ás veces estamos así a traballar e non lle aviso de nada a Lolo de que vou gravar un vídeo. Pero sabedes que pasa? Que estábamos aquí a traballar, a arrancar aquí unhas ervas e dixo eu, mi má, mira que levaba tempo mirando para o sitio e dicindo, mi má, teño que sacar tempo de onde sea para facer este traballo que tiña para facer, que tiña gana de facer. Sabes que me contestou mañana? Que me contestaste, mamá? O do tempo, home. Non, me quero que facer, senón non chorei. Pero non me escapes. Non, miña filla, non. Hai no que facer. É algo que me pregunta moita xente, de onde sacas o tempo? O tempo temos todos o mismo, O mismo. Eu teño tamén as mesmas horas que vos, o que pasa é que o tempo hai no que facer. Se non a faz, Menos a mesma hora levantarémonos todos. a hora que te levantas ti non se levanta ninguén. Podédelo creer, levantas ás 5 da mañán, Ou ás 6. Ou ás 6, tudo máis. E cando dixen o outro día que ás 7 ou 7 e pico xa estamos aquí na horta a sachar, solo me comprendeu a xente que o fai. Que ven pola fresca a traballar a horta. Os outros dixeronme, bueno, menos lobos, caperucita. Pois se por a tarde para lá para acabar as patatas, nin patatas nin romaneiras. Ti sabes o calor que fai a partir das 10 da mañán? Ai, apenas xa, Pois moito mimar vos. Que, bueno, eses son os que na súa vida traballaron na horta, me imagino. Bueno, pois, eso, de onde saco o tempo? O tempo hai no que facer, porque se non o faz, non tes.